O Partido Popular de Poio aposta por converter a antiga Escola Infantil de Campelo nun centro de día para a terceira idade. Poio é un concello xoven, pero todos vamos para maiores e creo que ter unhas instalacións deste tipo, non lo dirá moito mellor a conselleira que conoce toda Galicia, pero creo que non todos os concellos poden presumir de ter un local deste tipo con posibilidades de fincas de paseo nun entorno céntrico como está, a poucos metros do futuro centro de saúde, a poucos metros da cidade, a poucos metros do mar. Nesta quinta xornada de campaña, Moldes trasladou a súa proposta á conselleira de Política Social. O alcaldable popular asegurou que cuestións relativas á xestión do centro poden debatirse nun futuro, pero que este é o momento idóneo para facer o investimento. É un equipamento necesario, que é unha zona adecuada e un local que entendemos que está nese momento que, se esperamos un pouco máis, seguramente se vai a deteriorar. Fabiola García recordou que o Concello de Poio non optou no seu momento a liña de 18 millóns de euros aberta dende a Xunta de Galicia para financiar a construción de novos centros de servizos sociais. Así as cousas, celebrou a proposta do candidato do Partido Popular. Aquí neste Concello é necesaria unha nova instalación, poñela a atención dos veciños máis maiores para que ninguén teña que abandonar nin o seu domicilio, nin a súa familia, nin os seus seres queridos e poda estar atendido durante 8 horas ao día, pero iso sí, facelo ao carón da súa casa. A conselleira sinalou tamén a necesidade de mellorar a xestión do servizo de axuda no fogar dependente do Concello. Destacou que a día de hoxe hai 85 veciños en Poio en lista de agarda.